Bueno, bons días a todos. Nada, hoxe estamos aquí para presentar o segundo Open de Pesca a Mosca Concello da Estrada. Bueno, organiza o Club de Pesca a Mosca Galicia, que está aquí o secretario, que é Marcos Vergueiro. Bueno, agradecer tamén a organiza a Sociedade Deportivo Riulla, que cede as instalacións para o Open de Pesca e o Concello da Estrada. Vai se celebrar o 28 de maio. Bueno, agradecer tamén ás casas colaboradoras a participación para que sexa posible celebrar este evento. Bueno, explica por Marcos un pouco que o funcionamento do Open de pesca. Pois, bueno, a modalidade de pesca vai a ser pesca a mosca sin morte. Bueno, un pouco nas bases, así a grandes rasgos, o que recollemos é que hai un máximo de 24 participantes, que de momento temos xa confirmadas 24 plazas. Posiblemente non cheguemos ás 24, pero bueno, é un número suficiente de xente como para organizar con garantías o campeonato. Só se poderá utilizar unha soa cana en acción de pesca, podería levar máis montadas, pero só poderían utilizar unha. Sempre se vai a pescar un participante máis un control. A talla mínima das pezas será de 17 centímetros. O programa empezará a 7:30 ca recepción e almorzo nas instalacións da Praia Fluvial do Río Liñares, que nos las cedeu a Sociedade Deportivo Rioulla. Entre as 8 e 8:30 se fará o sorteo de postos e despois a competición se realizará en 4 mangas, 2 de mañán e 2 de tarde. Entre as 9 e as 11 a primeira manga, de 11:30 a 1:30 a segunda manga. Comeremos nas instalacións da Praia Fluvial tamén, e despois faremos as 2 mangas de tarde, que serán de 4 a 6 e de 6:30 a 8:30. Isto igual o temos que reorganizar un pouquiño porque, bueno, coincide a final da Champions, bueno, a xente igual marcha do río antes de tempo, non? Pero bueno, xa temos previsto eso para despois ir ao restaurante Río Liñares, donde teremos a gacea, entrega de premios e todas estas cousas. Entonces igual varía un poquinho o tema do timing da proba, pero bueno, quitando o tema do tempo, que eso non o temos previsto, virá o que veña, o resto en principio non debería ter máis complicación. Por parte do clube, pois eso, un pouco sumarme aos agradecementos de Ismael, pois bueno, eso, a Sociedade Deportiva Rioulla e o Concello da Estrada por axudarnos na organización do Open, a todos os colaboradores, tanto os comercios da Estrada como de fora, que a verdad que fannos falta, aportan regalos, máis o tema da axuda económica, evidentemente, para poder levar isto a cabo, e sobre todo destacar tamén en certo modo a categoría dos participantes que veñen a esta proba. Estamos falando de que, a pesar de que coincide con outra competición que leva máis tempo que a nosa funcionando, bueno, de aí que teñamos nos algunha baixa tamén, estaríamos falando de que temos parte das mellores cañas da competición que hoxe por hoxe están nas probas do circuito galego. Estaríamos falando que o actual campeón galego de pesca mosca, José Manuel Socastro, xa confirmou a súa asistencia, será o único representante galego que de momento ten a súa plaza garantizada para ir ao nacional. Varios dos componentes tamén, dos participantes que van a vir, participarán no selectivo para representar a Galicia no campeonato nacional. Moitos ou casi todos os componentes dos 3 primeiros clasificados na Liga de Clubes 2016, celebrada en Galicia tamén, van estar presentes. E, bueno, o máis destacable tamén vai a ser a presencia de David Zarcai, que é un bicampeón do mundo, veciño noso, de Coruñés, pero, bueno, ao final veciño noso, que, bueno, fixo un hueco nas súas competicións e preparacións para poder estar con nós tamén. Entonces, pues bueno, agradecerlle a todos que teñan ese detalle de asistir. Si hai 5 ou 6 que son da Estrada, despois temos de Silleda, de Negreira, de Coruña, da zona de Narón, Vigo, Monforte, creo que Ourense, no, Monforte, Ourense creo que non hai ninguén. Monforte, despois, bueno, sobre todo a zona de Silleda, Vedra e por aquí.